Portos de Galicia, Confraría e Concello de Rianxo traballan para dar solución á permanencia dos subilados no local da Confraría. Os subilados de Rianxo pronto verán resolto o problema surdido en torno á ocupación por parte deste club do local anexo á Confraría. Tras anos de discordia en un momento en que a Confraría xa afirmou non poder facer cargo da cota que reclama Portos de Galicia pola ocupación do local, a solución podería estar preto. Portos de Galicia, Confraría de Rianxo e Concello de Rianxo traballan conxuntamente para dar solución á permanencia dos subilados no local da Confraría, así o firmaron esta mañá en Rianxo. Estamos eh, como ente público boa, boa disposición para, para buscar solucións a ese tema. É un tema no que somos varias as partes. Eh, non me van a desmentir algunha das personas que está aquí connosco que temos alguna, alguna idea eh, plantexada e que agardamos que eh, poida, poida sair adiante. É un tema, é un tema que xa leva, xa leva tempo eh, pendente, eh, o que pasa que moitas veces eh, a algunhas cuestións hai que votar de certa imaginación. Na última visita que estuvemos aquí, eh, temos unha posibilidade sobre a mesa, de que compete a cofradía, compete a Concello e a Portos, e sobre esa posibilidade vamos, a, vamos a avanzar. Efectivamente, estamos nunha vía de coordinar unha actuación, compétenos a tres partes, as tres partes queremos todos que vai a un bo camiño e se solucione dun xeito bon para todos e entendemos que efectivamente na, na idea que tamén transmite o señor presidente de Portos de que poidan quedar aí os maiores da asociación, pois eu creo que ese é o camiño que vamos a explorar dunha maneira discreta, coordinada e cando teñamos feita esa solución será cando a deamos a coñecer. Eh, no tema dos jubilados, como estabas falando, hai disponibilidade polas tres partes a falar e a intentar arreglar o que o, o local ese eh, que poidan continuar aí. Pero, bueno, como ben dio o presidente, temos que arreglarlo, eh, pois iso ainda é o que a cofradía teno que levar unha xunta xeral para ser ratificado o que é o acordo ese. Eh, esperemos que se sigan aí porque non é a nosa intención tampouco parte polos traslados eh, se querer sacarlos de aí. As partes implicadas nesta negociación non quixeron dar datos concretos sobre a vía na que traballan para por fin a situación que será o malestar en Rianxo, pero si sí aclararon que buscan a permanencia do Club de Subilados no local.